focas. En vez de cuchas hai colillas. Mansións na beira da praia. E esas obras sepultan orgullo. Pouco a pouco unha cultura milenaria encerrada nesas obras. As rías son paraísos naturais. Tamén hai xente vivindo aquí cunha cultura e un xeito de vida. E esa é a nosa oferta turística. E ata cando teremos que anular esta invasión masiva. Hai moita xente intentando cambiarnos. Non se dan conta que nos gusta ser aldeanos. Que ben, se vive nunha aldea pequena, non se do ruido e rodado da natureza. Venden as hienas, cheiran o sangue, cheiran a terra.